esta maneira a veces que temos de proceder, non? De ser. Témola desde sempre? Ou desenvolvémola canto hai de cultural, non? Podes pousar o teléfono e escoitar que non hai nada que ver. É algo no que estive pensando que ten certa relación co acoso escolar, que se aumentou e todo isto, e a miña experiencia vital e tamén a miña experiencia laboral. As persoas que me ven hai máis tempo lembrarán que eu gravei un vídeo onde contei que no meu choio, onde estaba traballando, era o aniversario dunha persoa, excluíronme do momento biscoito, que ademais viralizouse moito, chamoume, bueno, en fin, xente da Xunta, bueno, cousas que pasan. Internet é maravilloso. O caso é que eu, cando era pequena, en educación física, fixo o profe un pequeno torneo de baloncesto. E como sempre, non? Estaban as que eran máis boas físicamente e as que eran zouponas, pois porque sí, porque son. E eu, que era, supoño que do medio, penso que sempre fun unha persoa que isto, por iso digo, a veces eu creo que é innato, non? Non, xa de nena, non tiña esta tendencia a adherirme a nada, non? Autonomía. Esa autonomía persoal, canto hai de innata nela, non? E canto non, eu non o sei. Bueno, o profesor fai isto, e daquela había que elixir. E eu era unha das que tiña que elixir. Estaban as típicas que sempre quedan para o final, que ninguén as escolle, non? E eu tiven a oportunidade de comezar a escoller, e empecé a escoller aquelas nenas que eu sabía que sempre quedaban para o final. E fixen un equipo de baloncesto de zouponas. Eu tamén, que eu non era das moi boas, a verdad. E foi crear ese momento, non? Que eu era pequena, é que non sei os anos que podería ter, pero poñamos que tivese eu 8, 9, 10 anos, non sei. Pero algo, non? Que hai a veces innato nas persoas de ver o que é injusto. E saímos moi ben. O certo é que non éramos moi boas e daquela tiñamos que pasarnos máis o balón, e así na primeira volta ganamos e na segunda pois xa quedamos eliminadas, pero pasamos a primeira, sí. E despois xa foron os outros equipos, bueno, todos bons. Todo isto para falar desa autonomía que eu creo que cada vez máis as persoas adultas perden. Esa idea de sociedade infantilizada. Eu creo que, efectivamente, hai unha falta de autonomía nas persoas adultas. Hai moita tendencia a buscar unha adhesión que me defina, non? Aquilo que Bourdieu falaría do capital simbólico, cando as relacións entran neste formato capitalismo emocional, eu uso as outras persoas, hai eu ser amiga de ou pertencer ao grupo de é parte do meu capital simbólico. A pertenza máis como algo para eu proxectarme ao mundo, que como algo máis humano, non? Estamos tan deshumanizadas que a pertenza non busca aquel humano de persoas, non? Que eu quero de par de min para sentirme tribo, sentirme querida e protexida e coidada. Eu creo que se vai perdendo. E que a pertenza aquí, temas a veces moi endogámicos, sí,
clasistas, esta idea que eu isto vivino e diría que ao longo da vida, non? E non quero estar no grupo das que non xogan ben o baloncesto, non? Porque eu quero, a veces, aínda que non xogue ben. Vale, pois isto, levado tamén á sociedade. Ter amizades que ocupan, non? Un estatus, teñen un estatus socioeconómico, o clasismo clásico de sempre, ou que fan aquela cousa que agora está na moda, que hoxe é recoñecida, é un capital simbólico que lle semella moito a outro capital, sí, que se desgasta. A idea de desgasto os vínculos e desgasto é iso. Colocarme e facer como esa inversión para hoxe, para agora. E son esas amizades, eses vínculos dos que se busca un rendemento, sí? Xa. E non eses vínculos máis humanos, onde, a parte de que agora estamos ben, eu confío, estou presente, estou para ti. Daquela, cando falamos do bullying, do acoso escolar e todo iso, máis aló de que lle pasa hoxe a rapazada, que non tería por que pasarlles nada, quero dicir, nacen seres humanos, como sempre, hai unha parte que é cultural na que as persoas adultas tamén participamos sendo exemplo. Cando se di, porque as familias hoxe, que imaxe, non? Que exemplo és ti para as túas fillas, para os teus fillos, para a rapazada de arredor de ti, cando todo o teu ecosistema afectivo é un intercambio de capital simbólico. Que exemplo és? Que é o que eles van facer? Como eles se van relacionar? Pois, máis ou menos desa maneira. E aí, para conectar co do biscoito, que lle pedimos a rapaces e rapazas que están formándose, que humanamente xa lles nace esa necesidade de crear a súa tribo na adolescencia, non? Chegan, pois, xusto 11, 12 anos que hai un pico grande de acoso. Empezan como a separarse daquela familia, daquela pertenza primaria, e a buscar. Que lles pedimos? Cando ti nun traballo che pasan estas cousas entre persoas adultas e podes ver, non? Como hai xerarquías e como hai exclusións que nacen de reforzar o grupo, este tipo de cousas, logo, esa é, cando eu falo hai que protexer a infancia, hai que, é función de todas as persoas adultas, tamén somos exemplo para a xente nova, ata cando non queremos ser exemplo. Nas redes, cando nas redes todo e contamos e facemos e chega unha, porque agora hai este rollo aí super narcisista de estou aquí, mira que fago, mira que me pasou, mira que... Sí, que se fai non desde contar unha... Eu, por exemplo, conto a miña historia para que lle sirva a alguén, hai unha reflexión e non está pechada. A tendencia en redes é eu vou contar a miña historia, mira que me pasou, isto é injusto, necesito que me deade o like, que diga que isto é así. Porque é que é moi evidente. Todo iso tamén é o exemplo que recibe a rapazada. E o exemplo moitas veces é vai ali onde che dean like.
ali onde non te cuestionen. Ali onde o que ti dixeches, porque no analóxico é como na rede, fixeches ben, tal, cancela o faille. E aí créase esa violencia implícita do rexeitamento que está todo o tempo. Eu rexeito-te para que ti te adaptes. E outras veces eu véxome obrigada a me adaptar. E a autonomía ten máis que ver con non precisar ese tipo de pertenzas vivir coherentemente contigo. Unha sociedade que é infantil é unha sociedade que se atasca un pouco naquel momento da adolescencia onde estou buscando onde encaixo. Sí, e se agora encaixo cos punkis, poño unha cresta. E se mañá que os punkis, que é que cada vez isto é máis así, me dan de lado, e teño que encaixar nun sitio que é o contrario a ser punki, eu, pois, mudo eu. E aí hai unha falta de autonomía, hai unha falta de coherencia interna. E hai unha falta, e isto sí que me parece moi importante, de identidade, que hoxe falase tanto de identidade no sentido máis esencial. No sentido de como eu decido estar no mundo. E despois, con quen cadro moi ben, e con quen non. E isto velo moi fácil cando persoas cas que pensabas que tiñas non en común e así, e ao paso do tempo a veces dis non hai nada en común. É dicir, a forma na que eu vivo e a forma na que vive esa persoa non ten nada que ver. Hai unha distancia que xa non é física e xa non é nin emocional. É esa que se diría na filosofía, non? Unha distancia, igual que a túa pode ser esa soidade epistémica, sería unha distancia epistémica. É como non pode haber coincidencia porque a forma na que decidimos estar no mundo é diferente. E eu pensei ás veces, son esas persoas que están sempre querendo que escollan para o equipo de baloncesto do Orjuais. Sí. E en algún momento parececheslle ti guai ou, a ver, eras quen escollía naquel momento e performaron absolutamente unha identidade que cadrase para que ti o escolleses no teu equipo de baloncesto. Pero non había nada realmente auténtico aí.